Numerosos veciños do concello de Chantada chegáronse ata a vila o pasado venres para participar nun dos actos máis representativos da Semana Santa, a procesión dos Caladiños. Como ven sendo habitual nos últimos anos, a Dolorosa e o Santísimo, carrexados polos cofrades, recorreron paseniño as rúas da vila para finalizar na Iglesia Nova, onde se iniciou a procesión.